claro, claro. Ben, hoxe temos con nós o Quique Costas, a Enrique Costas, que, como din os seus máis achegados, podería ser resumir a súa presentación como un namorado da lingua e do que fai. Moitos xa o coñecedes, ben catedrático da Universidade en Historia e Filoloxía do Galego, licenciado, doutorado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, catedrático en Historia e Filoloxía do Galego, profesor da Universidade de Vigo desde a súa fundación, é dicir, parece que o ano pasado fixo 25 anos na universidade, durante varios anos, 6 anos, foi director do Departamento de Filoloxía Galega Latina, director da área de normalización lingüística até o ano, hai 2 anos, e actualmente o vicerreitor de extensión universitaria. Ten hoxe, aparte de moitos traballos, ensaios, artigos e participación en obras colectivas, hoxe está aquí para falarnos da Galicia exterior polos seus traballos no Val do Río Ellas, na provincia de Cáceres, e o traballo no Bierzo, na Galicia exterior, concentrándose niso. E como o tempo é moi xusto, non me vou entender coa súa extensa producción que dades. Mónica, repito o recado, vai a máis xente fora que dentro. Vale, pois o recado é que para a vindeira fin de semana hai un cambio. O venres a intervención da toponimia cántabra muda para o sábado 17 ás 12 da mañá. O programa informático de Marcial Rodríguez pasaría para o venres, vale? Facemos aí ese... Ben, boas tardes, graciñas a xente que fixo posible este primeiro curso. Eu espero que desde a Universidade de Vigo apostamos porque se celebren máis cursos como este, pois porque é formativo, interesante e sobre todo é rabiosamente identitario. A mí tócame falar da toponimia na Galicia exterior. Galicia exterior, Galicia extremeira, Galicia raiana, Franxa leste, como lle queirades chamar, son eses territorios que algún día foron integraron o que era a Galaequia. Foi aquí tamén naceu a nosa lingua, en todas estas zonas, aí están os documentos medievais para testemunhalo, todo iso, e que hoxe, pois, non o son por diversas circunstancias históricas, eclesiásticas, políticas, etc. O Ionavia xa se nos foi al ano medievo, e, digamos, o Bierzo e as Portelas foronse nos indo entre os séculos XVI, XIX, etc. O Val do Ellas é unha cousa especial, porque non é territorio constitutivo do galego, aí non nace o galego, sino que o galego enxertouse aí nos séculos XII e XIII, inda que agora hai investigadores extremeños que sitúan a chegada de poboacións galegas a esta zona xa no século X. E hai documentación nas crónicas árabes publicadas en Beirut no 2003, unha cousa así. Ben, se hoxe lle botamos unha ollada a esta toponimia, a toponimia que temos nestes concellos de aquí, non deixamos de recoñecer moitísimos topónimos que non son familiares por galegos ou por portugueses do norte, na Galaequia. Boiro hai no Ibias, en Ferrol hai no Castropol, Xinzo hai no Tapia, Alama hai no Enteramundi, Vilameá en San Martín de Oz, pois mesmo hai 3 íos, un en Cangas de Morrazo que coñecemos, outro en Pezós, outro en Enteramundi, hai un río Valcarce en Ibias e outro río Valcarce no Bierzo, a Llariza hai en Ourense, pero tamén o hai en Calabor, na Seabra, Castro Caldelas hai no Lubián, Lubián hai no en Tomiño e hai no lá nas Portales de Zamora. É dicir, a toponimia vai ser repetindo dos lados a outros dentro do mesmo territorio porque é a mesma constitución. En todos estes territorios a lingua natural é autóctona do galego, pero ao contrario da Galicia administrativa son territorios que ao non teren durante estes últimos 30 anos, por exemplo, ningún tipo de protección lingüística, o estado da lingua e o estado da toponimia é dun asilvestramento absoluto. Imaginade por un momento o que teria pasado aquí en Galicia se non tivésemos estatuto con cooficialidade e non tivésemos a lei de normalización con artigo 10 que diga que a toponimia ten como forma única oficial a forma galega, ou que non tivésemos, pois, por exemplo, unha comisión de toponimia xunta de Galicia que estivese
facendo informes dicindo que é a Pobra do Caramiñal e non a Puebla, nen cousas destas, non? É dicir, se non tivésemos un pouquiño de Estado. Bueno, ese pouquiño de Estado que nos tivemos, agora temos menos, pero bueno, que tivemos, polo menos dunha época ben forte, eles nunca o tiveron. De maneira que, se hoxe, imaginade por un momento, se hoxe en Vigo, a xente galegofalante de Vigo lle custa dicir Valadares, porque toda a vida dixo Valladares, todo sempre se dixo Valladares, imaginado que alá, coas Villafrancas e con todo aquilo que hai alá. Moitísimo peor, porque aquí pois aínda vemos Valadares escrito, aínda a xente que somos galegofalante conscientes, empeñamos en dicir Valadares porque é a forma auténtica, etc, etc, pero lá non hai nada disso. En Asturias temos 18 concellos de fala galega con 40.000 habitantes. En León temos 25.000 persoas en 17 concellos. Nalgún destes concellos non é totalmente, Fixadevos que hai transición, sobre todo na parte da Chaira do Bierzo, hai transición e as transicións ás veces son bastante suaves. Bueno, isto é todo Castela León. Nas Portelas temos 4 concellos e aparte temos ali chamalle pedanías, unha parroquia do concello de Pedralba da Pradería que se chama Calabor, que é de lingua galega, parece hoxe é unha illa, pero se analizamos toda a toponimia do sur do Requejo, Requeixo, toda esa toponimia de aquí, do que era a antigua poboación abandonada de Parada, toda esa toponimia é galega. Se vos ides pola autovía das Rías Baixas e queredes sair en Requeixo, o monte que rodea, aquel cotarelo que rodea, que fai curva a autopista, chamase Monte Meao. Iso, desde logo, leonés non é. Vale, entón, isto tivo que ser unha continuación natural, pero hoxe en día, se aquí poñemos que non se fala galego, non é porque se fale outra cousa, é porque non hai ninguén. Vale? A despoboación. Sen mal, a toponimia é bastante evidente. E logo, por último, na Extremadura, sabedes que hai unha zona hai varias zonas de fala galego-portuguesa, isto é un galego un pouco especial, e despois zonas de fala portuguesa, sin ningún tipo de recoñecemento lingüístico ni nada. En concreto, no Val do Ellas, no noroeste de Extremadura, pois hai os concellos de Valverde, As Ellas e San Martiño, son de lingua galega, e, bueno, estos son algúns caseríos por aí, isto de Interamnia non é que se chame así, é dicir, son as ruínas dun castelo inmenso, fundado por Fernando II de Galicia, e que hoxe están aí abandonadas, pero vamos, que son un dos puntos, no seu momento foi o punto máis meridional do reino de Galicia, León e Asturias. Xa que logo estamos falando de 43 concellos e máis de 70.000 persoas de lingua galega en todas estas zonas. Bueno, aquí falta Valdoellas, este mapa non lo había. A toponimia vai ligada, a sorte da toponimia nestes sitios vai ligada á sorte da lingua. E a lingua, digamos que aquí a única legislación lingüística que temos é por unha parte o famoso artigo 3.3 da Constitución e a Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, de que se cumpren este ano 10 anos de absoluto incumprimento por todas partes, sobre todo por parte do Estado Central Español, que quedou divulgada en todas as súas administracións, e hai administracións que non a coñecen. Por exemplo, o goberno extremeño non sabe da súa existencia. Vale. En Extremadura sabemos, unha declaración de ben de interese cultural de Media Bangueta. No Estatuto de Autonomía de Castela e León sí se recoñece a existencia de galego, pero xa veremos en que condicións, sin que iso conleve ninguna cooficialidade ni nada. Despois disto derívase tamén no Estatuto do Consello Comarcal do Bierzo. A comarca do Bierzo é a única comarca de todo o Estado español que ten un estatuto diferenciado. Na comarca do Bierzo diso mesmo que se di no estatuto, nada, que como dice, non dice nada. E despois en Asturias, no estatuto nada, pero logo hai unha lei de uso e promoción do bable barra asturiano en que di que o que se aplique o bable barra asturiano tamén se vai aplicar ao que eles denominan nese texto gallego barra asturiano. Ben,
A Constitución Española, no seu artigo 3.3, é clara cando establece que a riqueza das diversas modalidades lingüísticas de España, non? A modalidade lingüística de España pode ser calquera, incluso estas, obxecto de especial respeto e protección. Como se concreta isto? Nada. Fixadevos, na transición do franquismo a esta segunda restauración borbónica, non houbo unha aposta clara polo bilingüismo español. Fixadevos, dice isto, pero logo remítese toda a declaración de oficialidade a cada un dos estatutos, de maneira que, por exemplo, non sei, o estatuto catalán recoñece a oficialidade do catalán e do aranés con 4.350 falantes, non? Sin embargo, o estatuto de Aragón non recoñece a oficialidade nin do aragonés nin do catalán, con en total 70.000 falantes entre os dous, por exemplo. Iso foi a vontade dos estatutos. Castela e León negou sempre que sexa unha comunidade pentalingüe: español, galego, portugués, hai dous concellos en Salamanca que fala portuguesa, vasco e leonés. Vasco no Treviño. Vale? Está sin recoñecer. Recoñece únicamente no estatuto, agora, nas últimas redaccións, recoñece que existe o galego, que existe o leonés e máis nada. Ben, polo tanto, isto o que pasou, que despois deixouse que cada estatuto legislase como lle desa gana, e así foi que aproximadamente 500.000 de persoas no Estado español non teñen ningún dereito lingüístico, a pesar de falaren cada as súas linguas en cada seus territorios autónomos. Vale. A Carta Europea das Linguas, sí, recoñece moitas cousas. A Carta Europea das Linguas di que ten que haber... A Carta Europea das Linguas é un texto que ten dúas partes fundamentais, a parte segunda e a parte terceira. A parte terceira aplícaselle, digamos, unha parte de máximos, aplícaselles a aquelas linguas que o Estado que suscribe a Carta Europea decide aplicarlas, non? E a parte segunda aplícase a todas as linguas que hai nese Estado, independentemente de se son recoñecidas ou non polo Estado, se son oficiais, cooficiais ou non. Entón, a parte segunda é a parte que ven en axuda destas outras linguas ou destas outras realidades lingüísticas que non teñen prácticamente ninguna protección. A parte terceira, en realidade a nós, aos galegos, aos vascos, aos cataláns, aos valencianos, si é de certa axuda, pero non moita, porque nós temos, digamos, leis de normalización lingüística, ainda que non se cumpran. Pero temos unha serie de dereitos recoñecidos por lei, cousa que non teñen os galegofalantes do Bierzo ou os lusofalantes de Olivenza. De acordo? Ben, entre outras moitas cousas que di a lei, na parte segunda, esa parte que se lle ten que aplicar a todo o mundo, independentemente de se esa lingua está recoñecida ou non, que España fixo trampa. España fixo trampa, porque en todos os informes que elabora o Consello de Europa sempre sobre a Carta Europea, sobre o cumprimento da Carta Europea en España, e agora está a caer o cuarto informe, ten que estar a chegar estes días, sempre se lle di o mesmo a España. Empeza, señores do goberno español, sexa quen sexa, damos conta que esta carta suscribiuse sendo José María Aznar presidente do goberno. E non fixo nada. Pero Zapatero tampouco fixo nada. E agora este tampouco esperamos que faga moito máis. Quero dicir, sempre se lle di a España, señores de España, díganme a que lingua se aplicamos a carta. E España sempre responde, aquelas linguas que sexan oficiais nos seus estatutos. Pero dígame que linguas. Aquelas que son oficiais nos seus estatutos. Por que? Porque se di ao galego, tamén todo o que se aplique ao galego de Galicia sería aplicado ao galego destas zonas exteriores. Por iso España aí non pica, non? Entón, non galego. Por que? Porque se non tenía un conflito competencial moi forte cos estatutos de autonomía onde non se recoñece a cooficialidade do galego, do vasco, do catalán, do asturiano, etc. De acordo? Ben, da Carta Europea das Linguas vimos pasar moi rápido. Fixadevos simplemente neste artigo, as partes comprometense ao emprego e adopción, no seu caso conxuntamente, non seu caso, non ten por que ser sempre,
das formas tradicionais e correctas da toponimia das linguas regionais. É dicir, se eu digo Vilafranca do Bierzo, ou se eu digo Eilao, negándome a dicir Illano, hai unha lei que me respalda, que me apoia, porque aparte a Carta Europea das Linguas forma parte do bloque constitucional das leis españolas. Está máis arriba en rango que un Estatuto de Autonomía. Pero claro, ninguén a coñece, ninguén a cumpre, ninguén a fai cumprir, ninguén a divulga, e entón pasa absolutamente, canto menos se saiba mellor, non vai a ser que reclamen. E eu digo que ás veces estamos un pouquiño, non exiximos os nosos dereitos por non sabermos a que temos dereito legalmente. O Estatuto de Castela e León, fixadevos, xa na anterior reforma, no artigo 4.2, decíase o mesmo. Gozará de respeto e protección a lingua galega nos lugares onde se utilice. Vale? Primeiro, en que lugares se utiliza? Nunca, a dialectoloxía sabe, e díxollo a Castela e León, pero nunca se fai nada. Por qué? Porque no momento en que a Castela e León diga este é o territorio onde temos que aplicar este respeto e protección, terán que facer cousas efectivas, ou deberían facer cousas efectivas, cousa que non fan. Pero fixadevos, cuidado, que isto ten trampa, porque resulta que no artigo 5.1 di claramente que a lengua española ou castellana gozará de especial respeto e protección. No Estatuto de Castela e León. Non vai a ser que os demais que iramos algo máis. Especial respeto e protección. O resto, respeto e protección chegalles ben. Vale? O sea, hai digamos, esa discriminación negativa do que non sexa castelán, que xa aparece na Constitución, volve a aparecer no Estatuto de Castela e León. Pero, ollo, é a primeira vez que se recoñece nun estatuto de fora de Galicia a existencia da lingua galega. Non nos quezamos. E isto debemos a unha persoa, Felipe Lubián, alcalde de Lubián, cando era diputado do Partido Socialista Obrero Español nas Cortes de Castela e León. E bastantes follóns tivo co seu propio grupo político por intentar meter no estatuto estas cousas. Vale. Ben, repárese en que en Castela e León, o igual que pasa en Galicia, e veremos que pase en todas partes, as deturpacións toponímicas son absolutamente caprichosas. Tradúcense algúns topónimos que son transparentes, por exemplo, herrería, o sea, ferrerías por herrería, ou Vila de Cais por Villa de Canes, adáptanse outro, quilós en quilós, barxas en barjas, borrés en borrenes, etc. Pero a maioría, a imensa maioría, siguen mantendo a súa forma tradicional. Porto, Pías, Sobrado, etc. Fixadevos entón, lei de réxime local. La denominación de los municipios habrá de ser en lengua castellana. Esta lei tampouco se cumpre, porque senón teria que poñer Puerto, Pilas, Alcornocal e non Porto, Pías e Sobrado. Legislación extremeña. Aquí descendemos un elo bastante grande. La legislación extremeña, fixadevos, Estatuto de Autonomía de 2011, xaneiro de 2011, non di nada de linguas. Iso que hubo unha emenda de Francisco Jorquera do BNG para que, un pouco cobarde, estuvo ben que fixera, pero un pouco cobarde. Esa emenda de Francisco Jorquera, que foi apoiada por toda unha constelación de pequenos partidos nacionalistas e por Izquierda Unida, nela instábase ao goberno extremeño a que no Estatuto de Extremadura se recoñecese a existencia do portugués e da fala. Aí botouse para atrás. Di galego, home, non teñas medo, porque fala non é nada, fala é calquera cousa. Que é fala? De acordo? Ou simplemente que puxera que se recoñeza a existencia de 15.000 extremeños que falan galego-portugués, falas galego-portuguesas, simplemente iso. O PSOE e o PP votaron en contra, entón non houve maneira de metelo. Vale, entón no estatuto non aparece nada, pero si no ano 2001 houve unha declaración do Parlamento extremeño e despois un decreto do Parlamento extremeño declarando a fala, e coa fala refírese á lingua dos tres concellos, San Martín de Trebello, As Señas e Valverde do Fresno, como bien de interés cultural. En Extremadura, para que algo se declare bien de interés cultural, ten que levar un informe da Real Academia de Bellas Artes e de non sei que outra cousa máis, que ten que ver máis con pintores que con outra cousa. A Real Academia de Bellas Artes fusilou
o texto que, digamos, a declaración do Parlamento inicial, fusilóuna, pero suprimiu un adxetivo. Nun dos parágrafos dicía: hace falta seguir insistiendo en sus orígenes en el diverso acarreo cultural que condujo a la situación. La influencia gallega medieval, Astur leonesa, el portugués, la castellano, la dos marcianos y los orlis tamén faría parte. Na redacción definitiva na que se aprueba no decreto, suprime esa palabra gallega, que era simplemente influencia medieval. Mozárabe. Posiblemente. Tibetano medieval, a lo mejor. Y así andamos. Esta es la decisión extremeña. En Extremadura, pues bueno, a toponimia nestas zonas, xa desde a época medieval, é totalmente galega. En todo o norte de Extremadura hai moitísima toponimia galega. Fixadevos que algún destes topónimos chegan ata 1960, en que os propios veciños piden o cambio dese topónimo. Por exemplo, o topónimo aquel que Vegameán, chega un topónimo Vegameán, entón os veciños de alrededor chamabanlle Meones, e entón pediron ao obispo de Ciudad Rodrigo que intercedese ante o gobernador civil de Cáceres, porque pertencía a Ciudad Rodrigo, pero era a provincia de Cáceres, que intercedese, por un bispo daquela mandaba moito, hoxe tamén volva a mandar, pero daquela máis ainda, non? Que intercedese, e hoxe chamase esa localidade de Peña de la Vega. Meán mediana, Vega mediana. Ben, en fin, como vedes, esa toponimia chega. Ahora, é no Val de Ollas onde existe toda unha... porque existe a fala, porque o 98% da xente sigue falando, porque os nenos falan todos. Entón é normal que todo sexa na fala dali. Pero si, a partir do 17, 18, vemos nos documentos a chegada de moito topónimo xa castelán puro. Pero en ningún caso supera o 4%. 4% dos topónimos si son casteláns puros, pero o resto son formas acastrapadas, e veremos algúns casos de acastrapamentos moi curiosos. Asturias. Bueno, no estatuto, nada. No estatuto 83, nada. Solo se di que el bable gozará de protección en sus diversas variantes. Sobreenténdese que o bable é o asturiano, pero tampouco se sabe moi ben, non? Logo hai unha lei do 98 que é de uso e promoción del bable barra asturiano, que di no seu artigo 2 que todo o que se lle aplique ao bable tamén se lle estende mediante regulación especial ao gallego asturiano en las zonas en que tiene carácter modalidad. Volvemos outra vez coas zonas. El gallego gozará de protección en las zonas donde es lengua propia, en las zonas donde habitualmente es... ¿Pero qué zonas? ¿Teñen vostedes delimitadas esas zonas? Non. Entón, mentre non teñamos delimitadas, non aplicamos. Nada. É que hai que ver se está na zona ou non está na zona, ese topónimo. Vale. En la disposición adicional dice que te dará un tratamiento especial idéntico a asturiano, pero iso é falso. Artigo 15 desta lei. Fixadevos que curioso. Os topónimos da comunidade tal terán forma oficial na súa forma tradicional. Vale? Cando un topónimo teña uso en forma tradicional e en castellano, a denominación podrá ser bilingüe. Podrá. É dicir, se é un sitio que se chama Vilanova dos Cos, o sitio de Vilanova dos Cos poderá ser tamén Villanueva de Oscos. Poderá. Porque ten tradición, a tradición de 60, 100 anos, non máis. Tradición, como dicía, unha vez preguntaba, ya había, miraba, perdade o inciso, pero é que, a propósito de tradición, preguntabanlle a cofra de maior da cofradía de Nuestro Señor de non sei que, de aquí de Vigo, que claro, que noutras zonas de España a xente para levar os santos, que bueno, había que sortear, porque aquí en Vigo toda a xente marchaba e ninguén quería levar os santos nas procesións de Semana Santa. Entón dicía, home, claro, es que aquí non existe tradición, non? Dicía yo o locutor, dicía, home, non, pero la tradición hai que crearla. Pues isto igual. La tradición hai que crearla. Bueno, pero fixadevos que o punto 2 é máis grave. O punto 2 di que as formas oficiais da toponimia vai a dictaminar a Junta de Toponimia del Principado de Asturias. A Junta de Toponimia del Principado de Asturias está formada por xente do RIDEA, Real Instituto de Estudios Asturianos, está formada por xente da Academia Asturiana, está formada por xente da Universidade de Oviedo,
E na Xunta nunca houve ninguén especialista en galego, nin en nada parecido ao galego. Por non haber, houve un momento que non había nin especialistas en asturiano. E esta é a xente que forma, que está, digamos, dándolle validez oficial á toponimia do occidente de Asturias onde se fala galego. Por exemplo, no boletín oficial do Principado de 1 de 10 de 2010 aparecen sancionadas xa definitivamente os topónimos de 4 concellos eonaviegos, e observamos estas oficializacións vulgarismos evitables: Vilamiá por Vilameá, Opreiro por Opereiro, castelanismos imperdoables, Villarede en Taramundi, Taramundi zona de Galo, Vila, Ela, Cabalo. Entón, Villarede ali é como oficializar aquí Villa García, non? Asturianismos gráficos en todas partes, oscilacións, no mesmo concello hai a Ferrería e noutro hai a Ferraría, no mesmo concello hai Vila Marín e logo Villa Martín, no mesmo concello hai Chao de Leiras todo xunto e Chao do Monte separado. É dicir, ningún criterio, nada. Acontece tamén, eu cando falo acostumo disparatar, e disparato, ahora disparato con razón. Acontece tamén que os apañadores de toponimia nesta zona son persoas incapacitadas, non saben galego. Por exemplo, non distinguen vogais abertas e pechadas. Entrevistan só un ou dous informantes por concello. Non cotexan documentación medieval. Non consultan catastros antigos. Descoñecen totalmente a fala do lugar e apenas botan un fin de semana en apañar a toponimia que logo é oficializada. E digo vos isto e non por difamar, sino porque coñezo o caso de Ibias, onde o apañador de toponimia estivo 2 fins de semana e falou cunha señora e con outro señor que, bueno, o señor que ten xa problemas de demencia senil e di cousas raras. Entón, con iso colleron, chegaron a Oviedo e oficializaron a toponimia de Ibias. É un escándalo absoluto. Un escándalo absoluto. Vos imaginade, vamos supoñer, hai 30 ou 40 anos un aséptico, angelical e desinformado apañador de topónimos que viñese aquí a recoller. Como di a xente? Pois a xente diría Puebla, diría Villa García, e diría Sanjejo, e diría Rubianes, ou Seijalbo, ou Bujía. Porque eran as únicas formas que lle escoitou a aquel informante que el topou. Pois imaginade que esas fosen as formas que se oficializasen. Isto é o que está pasando en Asturias. Se nós, aínda despois de 30 anos, ás veces, é dicir, o que xa é máis rechamante é cando lle preguntan 5 veces ao fulano, porque ademais escoitei a grabación, preguntan 5 veces ao fulano como se chama aquel sitio e di San Jouguis, e logo, que é a forma que teñen parte do occidente de Asturias, e logo na forma oficial que aproba o Principado aparece San Lluís, que é a forma asturiana. Pero aquí é San Jouguis. O sea que, a propósito, porque está ben claro na grabación, así non hai que ser unha eminencia. Ben, na zona lingüística e culturalmente galego-occidente está operando un fenómeno de transculturalización acelerada. A lingua autóctona que se quere potenciar, mínima folclóricamente, desde os poderes públicos, académicos e mediáticos, non é autóctono e o naviego, sino que é o asturiano estándar ou, en moito menor medida, un neonaviego vulgarizante grafiado segundo as directrices da Academia de la Lingua Asturiana. É dicir, podemos encontrarnos con cousas como esta. Un topónimo como Carvajal en Navia, que a forma popular xente sigue dicindo Carballal, Carballales, ollo, aquí non hai ni Carballás ni Carballais porque aquí o L intervocálico non cae no concello de Navia. Entón, Carballales, logo xa formas oficializadas en Castropol e en Eilao con Y, a asturiana, e logo formas populares conservadas en todas partes hasta que, isto era antes de que oficializaran Ibias e isto tamén o puxeron con Y. Carballo falso, Carballo del Puito. Bueno, as principais deturpacións de Asturias é as mesmas que tiñamos aquí, as mesmas, non hai que, o que pasa é que, claro, asturianizando un pouco, non? A grafía e grego, apóstrofos e tal, e eliminación os artigos.
Teñen manía por eliminar todo. Vos chegades ao mazo dos Teixois e aparte únicamente Teixois. E o artigo os. Non vai a ser que pense que isto é Galicia. Porque o artigo canta. BSVs, acentos, bueno, xa, tal. Eliminación do DNI. Si vos entrades desde a Ponte Nova no Concello de Santiso de Abres, o primeiro topónimo que ides topar é Naraído. E Naraído é el bacalao de Bilbao. É Naraío. O que pasa que como eles andan a quitarlle en el Peneu, en Montefurao e cousas destas, que é o que foi asturiano, tamén de vez en cando reconstrúen, non? Claro, fan mal. Vulgarismos tipo Castripol, Taramundi, Pilliceira, con todo tipo de armonizacións vocálicas, todo iso, todo conságrano e poñeno tal cal. A asturización machada de San Jouvís. E logo, últimamente xa é o non vai máis, non, a xente está ali toleando. Por unha parte está, un mesmo paisano pode ver o seu topónimo escrito de 4 maneiras. Carvajal, en español. El Carballal, en asturiano ou gallego asturiano daquela maneira. En galego da Mesa pola Defensa do Galego Asturias, o galego da Academia Galega, el Carballal, e logo, agora presentouse o Partido da Terra con toda a toponimia en reintegrado. Entón, pois podedes ver Santiso de Abres ou podedes ver Roxíos. Entón, claro, o Cristo que se lle está montando ali o persoal é bastante delicado. Desde Galicia temos culpa, claro que temos culpa. Non porque de repente vai ali un reintegrado, non é por iso. É porque aquí, cando facemos axendas, por exemplo, vos colledes e digo, non, a xenda de Xerais trae un mapiña ao final. Vos mirade a toponimia dese mapiña. Unha vez que acaba a Galicia administrativa, xa a toponimia, como ven en calquera mapa español. Illano, Villafranca, Barjas, sin ningún tipo de cuidado. Ou aquelas guías que fixera Cumio sobre os Ancares e o Courel. Cando acababa a raya administrativa, ¡buah!, toda castrapada. Pero si o mesmo territorio. Quen lle quere poñer unha fraxa, unha raya ao Courel ou aos Ancares? É o mesmo territorio. Libros de texto editados en galego. Pois, por exemplo, a Arqueoloxía de Galicia de Carballo Arceo ou a Cultura castrexa de Calo Lourido, cando falan de castros de Asturias ou cando van todo coa toponimia xa non en galego e en labiego, sino en asturiano. En asturiano central. Pero normal é que en todos os libros galegos, en todas as publicacións galegas, etc., aparece a toponimia en español. Villanueva de Oscos, Vega de Espinareda, Chano, Canteijeira, Puente de Domingo Flórez, etc. É imprescindible que na Galicia administrativa se coñeza e se utilice a toponimia verdadeira da Galicia exterior. Pois é unha maneira de axudarlles a normalizala e unha maneira de ser un pouco máis conscientes nós do que hai aí afora. Caso grave, e tamén o denuncio, foi o da Enciclopedia Galega Universal, de Irindo. Cando se publicou o primeiro tomo e vimos que non respetaba a toponimia exterior, mandamos unha carta ao director da enciclopedia dicindo, mira, esta toponimia é que oficialmente coa Carta Europea das Linguas na man, podes poñela siquera en bilingüe. E dixo, non, esa toponimia non é oficial nesa zona e, polo tanto, vou poñer a forma que é oficial. Pero que, mira, coa Carta Europea das Linguas, que tanto como vuestra Sagrada Constitución, coa Carta Europea das Linguas podemos. E o home non se quixo mollar, e así saiu Enciclopedia Galega Universal en galego con todos os topónimos do exterior acastrapados. Co que iso axudaría a coñecer, a que os galegos saibamos que non é Illano, que é Ilao, por exemplo, ou que non é Tapia de Casariego, que é Tapia de Casarego, e tantas cousas pequenas. Tamén nos fixademos que por este criterio moitos de nós antes da lei de normalización non deberíamos usar oficialmente Rianxo, nin A Coruña, nin Ourense, porque non eran oficiales. E cantos de nós andábamos co spray ao lombo facendo oficial o que non era oficial.
polos feitos, e fixémoslo oficial polos feitos. Pero claro, aquí hai xente que non se quere mollar, non o entendo. Non só están os medios de comunicación español en Galicia, onde falar desas cousas é petar nun penedo, é dicir, eu non pretendo que a Voz de Galicia poña Vilanova d'Oscos, sei que non o vou conseguir, porque no momento en que triunfe esa proposición que meteu a semana pasada o PID no Congreso, de liberalización de los topónimos españoles, eu sei que algúns periódicos van volver a La Coruña, non? Eu non lle podo perder, ahora, sí que lle podo pedir a Radio Galega, a Televisión Galega, ou sí que lle pedín a extinta a Nosa Terra. Cando a Nosa Terra puña nun dos seus últimos números, falaba dun guerrilleiro que se escondía pola Campañana e por Borrenes. A Campañá, non vai ser a Campañá e Borrés, non? Ou cando cando estaban facendo a autovías da Riasal, da autovía de arriba, e decían que houbera derrubamentos en Pereje, dalle con Pereje, a entrada de Vilafranca, non? Ou a Radio Galega, todo o tempo que el presidente Zapatero veranea Santa Eulalia de Oscos, dalle Santa Eulalia, Santalla, home, Santalla. Andábamos con todo iso ao longo. Cando nós, ni os nosos propios medios o fan, só había un medio que o facía sistemáticamente, e ademais que se preocupou de pedir a moita xente unha relación das formas auténticas, era Vieiros. Vieiros tiña unha sensibilidade moi especial con todo isto, de feito tiña algunhas delegacións e canles do galego exterior. Por iso digo que nós tamén temos culpa. As castralizacións é que non vos descubro nada novo, porque como podes ver é o de sempre, os dictongos reducidos, Veiga, Quilous, Ortigueira, Mourentán, artigos para todas partes. Bueno, aquí o dos coitos é curioso. En galego do Ellas. No galego do Ellas sabedes que o ditongo ou sempre pasa oi, non? Loiza, roipa, toiro, poico. E os coutos son os coitos. Pero claro, se posen españoles, la leche, non? Chega a salir deste que a pinacoteca do sitio, bueno, los coitos. Si entrades en el llano, o Chao, capital de Santiso de Abres, en canto pasades a primeira ponte, topades un letreiro que ahora puxeronlle bombillas e todo para cachondearse. Las Vegas. Seredes idiotas, non vedes que son barbeiras. En fin, estas castralizacións curiosas que hai por aí, bueno, de Naranchal e Camino de las Monchas, é que no Mañego de San Martín de Trebello existe como realización unha fricada prepalatal sonora, o correlato sonoro do Che, non? Naranchal, Camiño das Monchas, igual que se di Lonche, non? Lonche. É unha fricada prepalatal sonora que, caso único. Pois, como é africada, só hai a Che, e veña, Naranchal e Camino de las Monchas, é o que aparece aí, como se as Monchas foran dúas señoras chamadas para Bueno, as terminacións todas, Quintana, Meza, Mendois, Figueiriña, Ameales, os amiais, home, tería que ser los alisos en castelán, non? Pero bueno, esas traduccións raras que fan, os chas, los chanes, cousas destas, veguellina e cousas destas. Bueno, por certo, o Bloque Nacionalista Galego sigue convocando cada 25 de xullo a unha concentración despois da manifestación na Praza da Quintana. En todo o galego medieval é Quintao, Quintán. Ben, semitraduccións. Canchal dos Coellos. Dos Coellos, claro, dos Coellos. De los Cuellos. Arroyo Soidi, no Valdoellas, Saúde, ali é Soidi. Pois o pos Arroyo Salud, o non, pero o que non ven transparente non o traduce. Bueno, la Laguna, el Llano, la Manuela, ver los Molinos, tal, tumba. Fixadevos aquí no caso de Asturias, la Mabona e la Mancha. Llama Boa e La Mancha. En un lugar de La Mancha, de cuyo nombre... Como lle escadra, falsa sementación, ou, por exemplo, pues, alteracións, taladriz. Imaginad aquí que nos castellanizaran daquela maneira que nos puxeran guitirid, non? E mondarid. Non, pois isto é o mesmo, taladrid. En Iria, taladrid, cedemonio. A xente ali ten que ser moi fea, non? Faramoño. Ou pasarón por pasarou, é dicir,
como lle escadra. E iso é o que está oficializado. E isto é o que oficializou tamén a Xunta de Toponimia, esa de los narices. Disparates como Pombal, o Pombal non hai pombas, pois non, en Lubián aparece Pombal. Sabe o ben o Xavi Gandalí. Ou nas Sellas, no Concello das Sellas, ponte a regaña Cus, pois regaña Cruz, non vai a ser. Bueno, é mellor rir e non chorar. Fixadevos entón aquí que os perigos, e vou acabando, os perigos que temos fundamentalmente son, primeiro, non hai recoñecemento como falas galegas, dice de calquera cousa, é como agora na Lei de Linguas de Aragón, que o PP votou en contra porque non quería que se recoñecese que en Aragón hai dúas linguas, Aragón e catalán. El quería que puxese Aragón e aragonés oriental, non? Pois ese non recoñecemento da lingua, ese chamarlle fala ao gallego-asturiano ou calquera cousa da Asturias, o chamarlle fala ao da baixo, non chamar nada máis, únicamente o galego, porque está estatuariamente reconhecido no Estatuto de León, de Castela-León, sí, pero iso é importante. Segundo, inconcreción do territorio galegófono. Si non se sabe onde se vai aplicar, non? E si nunca se di, queda cousa no aire, etéreo, ambiguo, inconcreto. Non aplicación da legislación protectora. A xente non o sabe. Eu ás veces falaba con alcaldes ali e dicía, pero machiño, ti podes poñer os nomes das rúas como queiras, concho. Ai, non, coño, igual despois ven unha multa. Que che vai vir unha multa por poñer Camiño do Forno? Por que tens que poñer Camino del Horno? Non, aínda a xente non sabe. E os secretarios do Concello tampouco axudan. Vale. Falta de recollida de estudo científico. En Asturias, nas universidades de Oviedo, Salamanca ou a Universidade de Extremadura en Cáceres, non hai ningún interés nestas zonas. Ningún. Pero é que ningún, en ninguén. O único interés é o que temos desde algún punto de Galicia. Non todo. Despoboamento acelerado. Era o que vos decía antes. É dicir, para a recollida de toponimia temos... pasa en toda Galicia, máis nas provincias do interior, pero aquí é de unha forma exagerada. É dicir, ás veces, algúns recolledores de toponimia, algúns apañadores de toponimia, tiñan que ir buscar informantes a Ponferrada. Xente que de pequeno vivir ali, pero que xa marchou a traballar en laminero siderúrgica, e despois, bueno, pero sí que se acorda, hai aldeas xa totalmente despoboadas. Entón, aí é moi difícil conseguir informantes. A despoboamento xoga contra nós de unha maneira brutal. E logo o desinterese das autoridades, pero o desinterese ás veces tamén é descoñecemento, porque cando lle explicas a algún alcalde destes, por exemplo, cando Xosé Lois lle explicou a Felipe Lubián de que había que recoller a toponimia de Lubián, estivo encantado. E el pagou unha parte, a Universidade de Vigo pagou outra parte, recolleuse aquela toponimia, menos o Padornelo, falta o Padornelo, pero o demais está todo. E acabo. Accións posibles. A ver, está claro, iso pasa en todo o país, lamentablemente o microtoponímico urxente. A distribución de mapas coa toponimia correcta, pensades que non, para a xente encántalle. Ter un mapiña como este, onde por primeira vez se poñían todos os territorios galegófonos, con toda a toponimia ben posta no exterior. Deste mapa creo que, non sei se levamos editados 2.400 exemplares. Humildemente, en reedicións e tal, pero non é raro que vos vayades a Veiga a tomar un viño e topar este mapa ali posto. Non é raro. E a xente mira como é a súa forma, porque a letra impresa é fundamental. É fundamental. E que a xente mire o que sempre dixo ali escrito é fundamental. Despois, a distribución en rede. A ver, e aquí eu animo vos a que miredes na páxina da área de normalización da Universidade de Vigo o repertorio toponímico de Onavia que fixo Carlos Varela a Elche. Carlos Varela é o académico correspondente do galego para Onavia. El recolleu, el só, durante ao longo de 30 anos, toda a toponimia da zona de Onavia. A toponimia, sobre todo, en lugares habitados, ou xa lugares que foron habitados, por exemplo, as aldeas que están no fondo do encoro de Grandes de Salime, non? E as leiras das aldeas que había no encoro de Grandes de Salime.
ou Xanegadas, recolleu todo. Iso está, entrades aquí en anluviu.es e mirades a dereita arriba de todo bibliografía. En bibliografía, mirades repertorio toponímico e xentilícico do Eonavia, aí tedes por concellos e por parroquias. E logo tendes nomes de montes, nomes de cursos fluviais, lagoas, hidrónimos, e logo tendes outro tipo de topónimos curiosos, que son covas, xacementos arqueolóxicos, etc., que teñen nome de seu. Vale, está casi todo recollido. Pero claro, iso cumpriría... Bueno, aquí, agora a Xunta del Principado está entrando nesta páxina para sacar cousas, porque claro, eles van, recollen en 2 fins de semana 30 topónimos, e aquí a mellor hai 300. Non? Depois o único que teñen que facer é poñerlle grafía asturiana e xa está. Pero vamos, que ese traballo sei que está facendo un rapaz da Asociación Falaceire, que é filólogo, pero claro, está en Lisboa traballando, Alberto Bautista, estaba facendo para o Bierzo. Pero claro, é traballo dunha persoa. Nas Portelas empezouse a facer por Lubián. Eu sei que a toponimia das Sellas está toda recollida, toda. A do Concello das Sellas. Falta o Concello de Valverde, que é o máis grande de todos. Mocións en concellos. Na Beira do Valcarce, por exemplo, unha asociación que se chamaba Renovación por Valcarce presentou unha moción para que se recollera a toponimia e para que se oficializara. Foi aprobada, despois non se fixo nada porque a alcaldesa deu para atrás. Pero, é dicir, en Lubián sí que se fixo, nas Sellas sí que se fixo, San Martiño, incluso os rótulos das rúas están, dos camiños están xa en galego, é dicir, pódese facer, claro que se pode facer. Cursos de campañas en asociacións, concellos, centros de ensino, todo iso fano moi ben as compañeiras que dan clase de galego na Escola Oficial de Idiomas de Ponferrada. Teñen, como traballan con xente adulta, non con críos, pois, digamos que xente adulta, a maior parte deles bercianos, tamén fan moito labor de divulgación, de que a xente se ocupe, se preocupe dos topónimos das aldeas dos seus avós ou das aldeas de non sei que. En todo caso, son campañas de sensibilización moi desde a base, porque estamos vendo que a nivel oficial pouco se pode facer. Hai pouco, comentaba ya antes a algunha xente dai, e xa remato, hai pouco nunha cea a que fun convidado en Portugal, tocoume sentar diante de Valentín García, ou el diante miña, ou non sei, fronte, como estamos sempre, fronte. Entón, falando, claro, empezamos a falar de viños, empezamos a falar de viaxes, empezamos a falar de cousas que non provocan conflito lingüístico. Nun momento determinado dixi, bueno, ti que vas facer co SIDGA, coa toponimia, coa misión de toponimia e todo iso? Tes pensado facer algo? Sí, estou disposto ao que ti me digas, pero que vas ti disposto se non tes un campo? Estás disposto, de verdade? Mira que che colla a palabra, mira que che colla a palabra. E digo por aí, ademais. Non? Lástima unha grabadora. Pero eu, polo menos, así como o anterior estaba moi enrocado en desmontar, este está moi empeñado en suavizar. Entón, si suavemente podemos ir recollendo, recompoñendo aquel traballo que se empezara desde a Consellería de Presidencia e desde estaba a política lingüística, estaba Xermán, estaban todos aqueles, en volver a montar os estudos, recollida de toponimia. Non fai falta, ás veces non fai falta con tanto dinheiro, fai falta máis vontade que cartos, é verdade, máis vontade que cartos. Pois benvido sexa, e xa lle dixen, non vos esquezades do galego exterior, porque é onde casi non hai nada. O Eonavia gracias a Carlos Varela, pero no resto esta cousa, bueno, entre despoboamento e todo o que vos acabo de contar, esta cousa moi perdida. Simplemente quixen vir aquí a falarvos de que o país non acaba nunha raia administrativa. Grazas. Falade agora, cada de para sempre que teño que ir a Balaídos. A ver, alguna pregunta?
Crítica posta a parir, non sei, algo. Que? Toma, collo. Mira, que non chora non mama, está claro. Sí, dime. Antes de que collas a mapa. Sí. Unha pregunta que, con algo, unha teima miña. Nese mapa aparece Manzaneda ou aparece... Maceda de Trigo. Maceda de Trigo. E aparece a Caniza e non a Cañiza. Algúnha corrección por dentro tamén leva. Algo máis? Sí. Que falabas antes do exemplo de Rianxo? Do exemplo de? Rianxo. Sí. Que fostes ali co Estrada e demais, non? Pero a ese respecto, fostes co Estrada, xeches, algo así, non? Ibodes co Estrada a verificar o nome. Bueno, andábamos cos sprays para todos, eu recordo... Neste caso, como pode darse noutros topónimos, con respecto ao que é a norma histórica do galego, non? Sí. Coincide castelán, estaría ben, se con xota, Mira, coa norma histórica eu, como non sei moita etimoloxía, hai moitos topónimos que eu non sei se son con xe, con iota ou co que sexa. Entón, habría que miralos antes de utilizar o spray. Non vai a facer as animaladas que se facían no xaxán e cousas desas. É dicir, e logo, con respecto a iso, eu non estou de acordo. Non estou de acordo, porque se estamos tratando de que a xente se agarra unha identidade, non podemos, a min pareceme, entrar outra vez no que vos poñía antes do que estamos facendo, do que se está facendo agora, no que está pasando na Eusnavia. Norma histórica. Cal norma histórica? Sí, ten Gonzalo quere falar, dime. É que se repite con frecuencia ese asunto da norma histórica. Eu non sei se lembras aqueles documentos que enviei de Xestoso e outras parroquias. Se se coñece a historia da grafía dos topónimos galegos, un verá que eses iotas, por exemplo, en Rianxo, non son continuación de formas medievais, senón que máis ben son o resultado de automatizar a decisión que tomou a Real Academia Española en 1823 de deixar de utilizar o xe co valor tradicional que conserva hoxe, por exemplo, en México, en Texas e por aí. Non sei se lembras aqueles que ao final deixamos o tema, porque provocou un pouco de problema, pero eu empecé a enviar ao foro de Prolingua exemplos de topónimos que tiñan un xe non etimolóxico. No 16, no 17, no 18, no catastro en Ensenada podemos atopar continuamente parroquias chamadas Xestoso, escritas cun xe, é dicir, cun X, que non é etimolóxico. Circulou por aí moitas veces este asunto de que iotas e gués fora de lugar eran continuación das formas medievais. Se un coñece a historia das grafías, ten que matizar moito esa cousa. Non son continuación, simplemente coincide coas formas medievais. Pero moitos destes topónimos tiñan unha grafía con xe que permitía lelos a castellana e a la gallega. No século XVIII, por exemplo, se un colle estes nomes de parroquias no catastro de Ensenada, verá eses xestosos escritos con xe que podían lerse en castellano gestoso e en galego podían lerse xestoso. E só cando a Real Academia Española, se digo, na gramática do trienio liberal, erradica definitivamente a grafía xe co valor antigo do castelán, entón todos eses topónimos de maneira automática entraron a representarse con iota ou con g. Pero pensar que a grafía histórica é unha opinión que circula por aí, eu teño visto moitas veces, a xente día ben intencionadamente, naturalmente, pero non é unha verdade. Se coñece a historia das grafías dos topónimos e dos nomes persoais, non é unha conservación de formas históricas. É simplemente a acomodación o que mandaba a Real Academia Española a inicios do século XIX. Bueno, a ver, algo máis? Non? Bueno, pois, a la cena. Mañás, Mañás.